Bueno, bos días, son Jacobo Feijó, comigo está Roberto García, secretario xeral. Moitas gracias a todos os asistentes a esta roda de prensa virtual. Hoxe queríamos tratar o tema da problemática do xabaril no medio rural galego e das medidas que ten pensado tomar Unións Agrarias nun contexto que é o da campaña de sementeira do millo, onde estamos constatando un aumento moi considerable dos danos que abundan nunha dinámica que se está repetindo ao longo destes anos, que é que hai un descontrol certo das poblacións do xabaril en Galicia, que temos unha dinámica en que as cousas van a peor cada ano no rural, hai un maior nivel de incidencia de danos que se está dando especialmente en esta campaña de sementeira, e, polo tanto, necesitamos, primeiro de nada, reconocer que non se están facendo ben as cousas no tema do xabaril, que temos un marco legal, tanto de control das poblacións como de control dos danos, que non está funcionando, e que despois de 10 anos que vimos traballando para intentar apurar as posibilidades do actual marco legal que temos agora coa Vicente Lei de Caza de Galicia e coa distribución de responsabilidades en gestión da fauna salvaxe entre a administración e as tecores e sociedades de caza, este marco non está funcionando e é xa momento, despois de 10 anos, de intentar que as cousas funcionaran coa norma que temos, é o momento de plantearse que hai que ir a un cambio radical. Non pode ser que as poblacións de xabaril sigan descontroladas, non pode ser que os daños vayan a máis nas explotacións ano a ano, e non pode ser que o custe de manter esta fauna salvaxe este recaindo exclusivamente nas rentas de agricultores e gandeiros. Voulle pasar a palabra a Roberto García e vamos a enfocar un pouco para explicar cales van a ser os pasos que vamos a dar en estas semanas. Bueno, bons días. A día de hoxe, Unións Agrarias vai dar un paso que somos conscientes que vai a ter unha trascendencia, pero queremos antes de nada non tanto xustificarnos senón explicar o de por que vamos a cambiar a estrategia mantida hasta o momento, que era a de buscar interlocución ca Xunta, interlocución ca Federación Galega de Caza, interlocución cos tecores para buscar unha solución conxunta. 2 anos despois, se cumpren o próximo día 27 de xulio, de presentar unha iniciativa legislativa popular que buscara un cambio de situación, comprobamos a día de hoxe que estamos en plena sementeira que o primeiro que temos que ser conscientes e definir é que temos que empezar a falar de que hai unha plaga. E cando falamos dunha plaga é dunha situación totalmente fora de control, acentuado co tema do confinamento e do último período da COVID, que leva a que neste momento os daños se sigan multiplicando, o número de exemplares siga crecendo de xeito desestruturado e que neste momento seamos incapaces de poder xestionar máis de 200.000 exemplares de xabarín que cada ano fan os daños de máis de 15 millóns de euros no conxunto das explotacións e nos accidentes de tráfico. 2 exemplos para falar deste incremento sustancial. Neste momento hai unha reducción significativa do número de plantacións de millo, ca consiguiente daño en moitas explotacións que ven como se están incrementando os costes de produción e non poden sembrar nas súas terras o millo porque asumen de antemano que o 90% do daño que faga o xabarín nesas fincas o teñen que sufragar eles, dado que apenas lles cubren o 10% dos daños causados por parte da Xunta. O segundo exemplo é que nos últimos 5 anos, según os datos do propio tráfico, pasamos de 1.500 accidentes de tráfico no ano 14 a 3.259 no ano último de estadísticas do finales do 19. Por tanto, se comproba un incremento sustancial de daños, un incremento sustancial do número de exemplares e pese ás reunións mantidas ca Federación de Caza, cos tecores, da solicitud por escrito á propia conselleira conxunta por parte da Federación e de Unións Agrarias, o silencio
foi a resposta. Vívese instalado nunha dinámica de esperar que pase ahora a sementeira para ganar uns meses, que logo pase a colleita e pasen uns meses e volver á situación de partida. Ante esa situación, Unións Agrarias vai a trasladar ao conxunto da organización un cambio de estrategia que supón que todos os daños causados pola fauna salvaxe nas explotacións dos agricultores e dos gandeiros vamos a darlles cobertura xurídica para reclamar nos tribunales o 100% dos daños. Somos conscientes de que isto pode poñer en afectar a viabilidade de determinados tecores, pero tamén somos conscientes de que o responsable non vai ser nin Unións Agrarias nin os gandeiros, senón a propia Conselleira de Medio Ambiente que leva de forma reiterada máis de 2 anos mirando para outros lados. Esa doble moral de estar histérica pola mañá por os daños dos lobos e pasiva pola tarde ante un daño real que causa o xabarín, non vamos estar dispostos a permitilo máis tempo. Preocúpanos o lobo. Estamos dándolle cobertura á Conselleira nese debate frente ao Estado en que se permita evitar a entrada do lobo como especie protegida. Nos preocupan esos 900 lobos que hai en Galicia e esos máis de 700 millóns de daños que se causan nas explotacións. Pero non podemos mirar para outro lado cando temos unha plaga de máis de 200.000 xabarís, sin ningún tipo de planteamento para a reducción drástica deste número de exemplares e asumindo que a única solución é que sigan pagando os gandeiros. Ante esta situación de plaga pedimos a declaración de a emerxencia cinexética contemplada no propia lei de caza, pedimos a posta en marcha no fondo de corresponsabilidade para que mentre non se cambie a situación se lle pague o 100% dos daños aos gandeiros. Aquelos que non se paguen, vámonos a reclamar xudicialmente. Nos últimos 2 meses se están producindo continuas sentencias dándonos a razón aos agricultores que estamos defendendo nos xulgados para que se lles indemnice pola totalidade dos gastos pagados e, por lo tanto, vamos a continuar nesta situación inda sabendo de que non é a mellor das solucións. Nos apostamos porque haxa unha modificación da lei de caza, porque a Xunta de Galicia asuma que ante esta plaga hai que poñer en marcha mecanismos contundentes de reducción que nos permita poder asumir razonablemente con presupuesto público os daños causados e ante a ausencia de resposta por parte da Consellería é pola que nos vemos abocados a tomar unha decisión que é xudicializar todos e cada un desos procesos, porque a alternativa é que non se poda plantar millo, que os fincas de prados queden destrozadas a efectos de recoller forraxe e iso pon o futuro das explotacións agrogandeiras en risco, sin ter xa en conta o riesgo potencial que pode supoñer que haxa unha transmisión da peste porcina e afectar a máis de 1 millar de granxas profesionales que hai en Galicia que pondría ese riesgo en futuro. A vía da denuncia, a vía da proposición legislativa, a vía de buscar consensos, a vía de buscar ir da mao, que a caza social para reducir non foi posible e nos vemos abocados a dar un paso que ten a efectos colaterales, como digo, en moitos destes tecores, pero como única medida para que o goberno reaccione e busque unha solución, porque indirectamente en todos aqueles terrenos onde os tecores se desentendan do problema pasa a ser responsabilidade directa da Xunta. Neste momento actual marco legislativo non nos deixa outra solución que denunciar os tecores e poder indemnizar os agricultores e gandeiros por a totalidade dos daños causados. Non fixo máis que empezar a sementeira. Estamos vendo zonas inteiras de produtoras con denuncia de números de hectáreas impensables fai uns anos. Somos conscientes que o problema non fixo máis que empezar, que cando veña a colleita pois vámonos a encontrar con daños irreversibles para moitas explotacións e, polo tanto, vamos a iniciar este papel informativo aos gandeiros, cos servicios xurídicos, dando cobertura para que, si dado que non fomos capaces de conseguilo
nas mesas de diálogo que non existen, polo menos o consigamos nos tribunales de xusticia. Como digo, pese a que o intentamos cando presentamos a iniciativa legislativa, tratáramos de que fora unha proposta tanto nosa como dos tecores, que era dicir, oiga, mire, se non cambia a lei dice que ante os daños causados responsable é o tecor. Nos entendemos que esa non é unha solución porque tarde ou temprano, ante unha plaga que non é un accidente concreto, senón unha plaga que afecta a centos e centos de hectáreas e de daños, pois é moi difícil que a capacidade económica dos tecores poda facer frente. Pero, como digo, naquel momento acusaron a iniciativa que non era o momento oportuno, posteriormente tampouco houve unha posición clara da Federación e dos Tecores para cambiar a lei e darlle esa responsabilidade á Xunta, pero o que sí temos claro é que quen non é responsable dos daños é o agricultor e o gandeiro que o sufre na súa explotación. Por lo tanto, o primeiro que vamos a facer é salvar as explotacións que nos toca representar. E salvalas implica aplicar a lei. E a lei, por desgracia, dice que quen ten que responder dos daños causados son os tecores. Nós queremos cambiar esa lei para que o responsable sea a Xunta. Pedimos aos tecores que forcen para que a Xunta, pero hasta este momento nin hai unha convocatoria da reunión solicitada por escrito conxuntamente pola Federación de Caza e Unións Agrarias no mes de febreiro, nin hai unha contestación á modificación da lei, co cual nos vemos abocados a presentar nos distintos xulgados, en Lalín, en Carballiño, en Órdenes, en Vimianzo, en Ortigueira, pois as demandas en base aos daños causados de forma generalizada en moitas explotacións. O planteamento era que naqueles casos que un afiliado con un agricultor ou gandeiro que tiña un daño e acudía a unións agrarias e quería ir ao xulgado, pois, como era a nosa obrigación darlle cobertura, todas esas demandas a día de hoxe son todas favorables, todas as sentencias que saliron deronlle a razón ao agricultor e ao gandeiro na valoración dos daños, condenando neste caso aos cotos, pero a organización era consciente que esta non podía ser unha solución única porque, no fondo, tarde ou temprano, no momento en que se están generalizando os daños, non hai coto que teña seguro nin cartos suficientes para poder facer frente. Por lo tanto, esta non podía ser unha solución. Primeiro, porque poñía o propio coto nun problema de viabilidade económica, e segundo, porque non resolvía o problema de fondo que é o número de exemplares. É dicir, a situación da indemnización pode facerlle frente a un número moi reducido de daños ou de agricultores que teñan daño, pero mentre non reduzcamos de forma drástica o número de exemplares, é inxestionable unhas indemnizacións en gastos anuales de 15 millóns de euros. Por lo tanto, somos conscientes de que esa non é a solución. Que sucede a partir de agora? Que dado que non hai voluntad de buscar unha solución, pois estamos no tema de que sálvese el que pueda, a nosa obrigación é salvar a renta e o futuro das explotacións agrogandeiras. E, polo tanto, ou se modifica a lei e se asumen outro tipo de planteamentos, ou, de momento, vamos a tratar de incentivar que todos aqueles que teñan daños podan acudir a cobrar. E si está visente a línea de axudas da Xunta para os danos de Sabail, este ano está dotado con 1.400.000 euros, pero ten unha seria limitación, que son os 1.600 euros por explotación e ano de tope. Eso quere decir que co baremo que reconoce a propia orde da Xunta, con 8.000 metros cuadrados afectados, unha explotación cubriría o tope de posibilidad de indemnización. E estamos falando de que hai explotacións ahora mesmo con 3, con 4, con 5, con 6 hectáreas afectadas, que ni siquiera denuncian, porque a cuantía que lle supón a indemnización non lle compensa toda a tramitación. Cal era outra parte, Gonzalo? O de corresponsabilidade. O fondo de corresponsabilidade é importante que o poñamos en marcha, pero aínda así, co fondo de corresponsabilidade entendemos que se va a quedar moi corto, porque tal como di a lei, aínda que destináramos todo o que son os fondos das licencias de caza
e das matrículas dos TECORES a este fondo de corresponsabilidade, estaríamos por debaixo dos 3 millóns de euros de dotación, co cual estaríamos todavía moi lejos de cubrir eses 12, 14 millóns de euros ano que estamos tendo de danos no campo. Entonces, todo indica que esta problemática pasa por controlar as poblacións. Eso ten que ser o primeiro. Ten que haber un descenso de poblacións do sabaril en Galicia e iso implica cambiar radicalmente os criterios de xestión do sabaril. E despois de ter uns mecanismos moito máis eficaces, moito máis áxiles para controlar os danos no momento que se dan as parcelas. Non se pode estar esperando días por autorizacións, ten que ser posible disparar animales inmaduros que se sabe que funcionan, que deslocalizan as manadas de animales das zonas onde se abate un animal pequeno hacia outras zonas máis seguras, co cual se alivia a presión sobre as parcelas de cultivo. Ten que ser posible utilizar alimentación disuasoria, que se poda dar alimentos jabalís 15 ou 20 días antes da sementeira nas zonas de monte para telos en esa zona e que durante 15 ou 20 días que necesita o grano para serminar non haxa esa presión. Se necesitan toda unha serie de medidas complementarias que non se están tomando e que moitas veces tampouco se poden tomar porque o actual marco legal de caza constriñe, co cual hai que ir a un cambio de legislación a medio plazo, digamos, pero de inmediato había que tomar unha serie de medidas, de reformas urxentes da lei de caza que se podía facer na lei de acompañamientos e de medidas todavía máis urxentes para salvar o que queda da campaña de sementeiro do millo e despois da colleita, que sería a declarar a alarma cinesética e incluso, mellor, en algunhas zonas, a declaración de plaga que nos permitiera ser máis eficaces nestes controles poblacionais que son urxentes.